O presidente da Deputación e o alcalde de Lugo supervisaron este martes o inicio das obras da última fase de desdobramento e humanización da avenida Infanta Elena, nas que a institución provincial inviste máis d'1.300.000 euros. Trátase dun tramo de algo máis de 450 metros de longitude que une as glorietas de Garaballa de Arriba e Benigno Rivera no polígono do Ceao. O prazo de execución é de 8 meses, polo que está previsto que rematen antes de finais de ano. Con esta obra que iniciamos hoxe, vamos a poñerlle o ramo a entrada de Lugo pola zona norte, desde o Ceao, donde vai quedar unha autovía de acceso magnífica, en definitiva, que todo o conxunto de Infanta Elena, desde Riosil hasta a rotonda de Benigno Rivera, sea un acceso espectacular, o mellor, sin duda, hoxe, que vai ter a cidade de Lugo, que tamén é onde maior afluencia ten de entrada de xente da zona norte e, polo tanto, isto a cidade, digamos que supón un antes e un despois na accesibilidade, non? O alcalde coincidiu en sinalar que é un gran día para a cidade, xa que mellorará a comunicación nunha zona estratégica para Lugo. Porque iniciamos esta última fase do desdobramento desta arteria tan importante na entrada e saída de vehículos á cidade, e tamén pois da comunicación cos polígonos industriais, como a Infanta Elena, con un prazo de 8 meses que, bueno, como decía tamén o presidente, hacia finales de ano, se todo vai ben, estamos seguros, porque a empresa adjudicataria nas anteriores obras pois cumpriu a perfección. A vía terá algo máis de 32 metros e medio de ancho, con 3 carrís en cada sentido, incluído o carril bici, unha mediana xardinada e 2 beirarrúas de 4 metros. O proxecto inclúe tamén mobiliario urbano e a dotación dos servizos de abastecemento, saneamento e iluminación. Para que? Pois para que no futuro poda ser urbanizable, se así o estima o Concello, é dicir, vai quedar dotada de auga, de saneamento, de alumeado, de todos os servicios, para que no futuro a ambos marxes poida ser utilizado do punto de vista urbanístico, non sei se para dotación, se para vivenda, se o que proceda ou para algún tipo de negocio. Segundo o presidente, a execución das obras non suporá ningún problema na circulación. Porque, como se fan dúas vías alternativas, van a ser como dúas estradas, unha autovía, primeiro farase dun lado, logo farase do outro, por tanto o tráfico como mínimo vai estar como está. Estas obras son posibles grazas á colaboración de ambas institucións, xa que o Concello puxo a disposición da Deputación os terreos para executar o desdobramento da vía. Dase así continuidade ao proxecto realizado anteriormente pola institución provincial entre esta mesma glorieta e o enlace ca Ronda Norte. Unha vez rematado este último treito, a avenida Duquesa Infanta Elena será de 2,7 km de dobre carril.